texto da miña última novela, O paraíso dos inocentes, que se desenvolve na guerra de Siria. É o texto que corresponde á segunda parte e que conta, máis ou menos os momentos dun atentado. Algo tenso amarrea con forza o chan mentre no interior de Elena se vai asentando unha dor aguda que trata de localizar. Unha risa parece xurdir do pranto e gustalle ese son porque lle lembra o timbre vello das campás. A realidade é confusa e chegalle un ruido sufocado, horror de voces afastadas e unha complexidade de cheiros que flotan no aire. Todo posúe sobresalto dunha visión, dunha escena irreal que se debuxa como un vello recordo fuxidío, insinuado, que non consegue situar no tempo. Unha leve ondulación, unha percepción sísmica, un efecto onírico con figuras imprecisas que xorden do pó, proxectando certa escuridade ao seu paso. Parecenlle seres anacrónicos que veñen directamente do pasado, que están fora do tempo e corren entre os cascallos e as armaduras desconxuntadas, loitando contra o espanto colectivo e esas partículas que fan trepidar o aire irisado mentre se definen e perden a súa minúscula dimensión. É como un abismo revelado, unha réplica do inferno. O estrondo permanece no aire e a humedade que precede a choiva artificial dos sistemas de irrigación ou da rotura de tubaxes enchoupa os corpos instalando a impresión de que a auga flúe en albures. Elena intenta lembrar e non pode. Está soldada ao chan e concéntrase en respirar a bafarada de calor que lle chega en ondas mesturada coa poeira. Non sabe por qué, pero desexa o silencio. Todo é espectral e desacougante. Quere estar afastada da marea de voces, das notas hostida e alarmada das sirenas, da rabia espontánea que estoupa en berros e é o eco das bombas. Aos poucos, o terror faise consciente, a luz ábrese paso entre a escuridade e xa pode intuir os corpos cubertos polo sudario de pó, a roupa solta sementada polo chan, como poñendo en evidencia a desorde íntima dun ser solitario. Un zapato de tacón, unha chaqueta beige, unha maleta floreada, a certeza visceral da morte de algún ferido que regresa ao seu corpo incompleto e busca un membro ou un sentido á súa dor. A imaxe dunha nena co rostro enterrado nas súas mans suxírelle unha pintura furiosa e faille percibir a vertixe cando se aproxima as voces, o indicio sórdido do sangue en fragmentos extraños, a prolongación dun último desexo nese brazo estirpado suxeito á asa dunha maleta, ou na cara lívida dese home que viu nas escaleiras mecánicas e agora ten incrustado no pescozo algo tan absurdo como un tubo polo que flúe o sangue. O impacto crea nela unha voluptuosa necesidade de chorar, mas non o fai, porque ve unha muller negra, calva, sentada no chan, que coloca a dentadura postiza e crea no seu rostro a impresión dunha risa insegura. Non moi lonxe, un home medio despido tamén ri e parece traído doutra paisaxe que nada ten que ver con este espectáculo de terror. A explosión continúa nas víctimas en algún tipo de ficción co escudo dun desexo infantil. A loucura é a súa salvación. Escoito o rumor do espanto, apalpo o chan até que os dedos atopan algún obxecto cheo de ausencia, a textura fría dun cristal, as engurras dun folio ou a curva nítida do mango dun paraugas. O único que semella ter vida propia é o móvil alleo que acende na súa pantalla a palabra mamá. Non contesta. Malia que a explosión abortou as palabras da súa nai, a que aparece no dispositivo non é a súa. Limítase a contemplar as carreiras atropeladas, as olladas narcotizadas polo horror, o vaivén apurado dos rostros inexpresivos, coa esperanza de atopar o do mozo amable e atractivo con quen compartiu asento e unha interna conversa. Intenta lembrar o número de Viana do Castelo e márcao, responde a súa irmá pequena e dille que ven de sobrevivir a un atentado. Estou viva, chamareivos cando chego ao apartamento. Agacha o pranto para non alarmala máis e colga, deixando a súa irmá coa palabra na boca. Pensa na súa nai nese consello absurdo de que hai que levar roupa interior limpa ante a posibilidade dun accidente. A Elena gustaríalle tranquilizala porque hoxe quedará para xantar con Paul, a cita a cegas, e antes de sair, por se a ocasión o propiciaba e non lle quedaba tempo de ir ao apartamento, envolveu a súa intimidade nunha lanzaría de encaixes. Alégrase desta previsión, porque agora a vida regresa ao seu corpo tendido, unha dor aguda experta nas costas e faille sospeitar que está ferida de gravidade.
A ilusión óptica desaparece e os segundos arrástranse como chumbo e reforzan a idea da súa lesión. Que foi iso? Un avión que se estrelou contra o aeroporto ou unha bomba terrorista? O fume vela a súa rabia, sento alivio cando ve un home de uniforme abríndose paso cunha lanterna e unha voz cargada de consoantes duras. A alegría inicial esvaécese porque a proximidade do home deixa ver unhas cellas que trazan na fronte unha curva grotesca sobre unha cara deformada, como feita de protuberancias de fendas branquiais que o fan parecer un monstro acuático. Como non atura a imaxe desa pel co brillo esponxoso das vísceras, fai o imposible por se incorporar para foxir e pedir auxilio, pero da súa gorxa só ven estertor cavernoso dun berro afogado. Ben, vou ler un texto, un microrelato prácticamente do meu libro A sombra dos bonsáis. Titúlase Cortinas. María pasaba horas enteiras mirando aquella parella que non usaba cortinas. A súa vida era como un programa aberto de televisión. Tiña as súas rutinas e María fíxose a elas. Non perdía detalle. Sabía das quendas para cociñaren, das horas de ida e volta ao traballo, dos momentos axeitados para o amor, dos tempos dos seus sonos. Chegou a coñecer tanto aquela intimidade que por veces xa se sentía parte desa familia. Mais un día o home desapareceu. E a muller, triste, pasaba menos tempo na casa e era doado vela chorar a fío no cuarto, no salón ou na cociña. Había noites que ela tampouco volvía a dormir na casa. María abriu varias sospeitas, desbotando, iso sí, unha separación traumática, porque vía que se levaban e non tiña a percepción de os berrifaren de xamais. E non se equivocou, porque ao cabo dun par de semanas o home volveu a casa, co aspecto desmellorado, totalmente calvo. Estaba enfermo e comezou a pasar os máis dos días encamado, coa compaña da muller sempre cabo del, coidando del con agarimo. A súa doenza tiña que ser moi grave, porque un día deron en chegar persoas, tal vez amigos que individualmente quedaban un chisco con el. María entendeu que aquilo era unha despedida e ela sentiu a necesidade de o facer tamén. Sabía que era unha tolería aparecer ali de súpeto para expresar un pesar que descubriría a súa vixilancia. Pero ela non era unha descoñecida, tiñano que entender. Despois de todo, ela era como a da familia. Emporrada por esa idea, baixou as escaleiras e cruzou a rúa. Mais cando estaba diante da porta, un acceso de xuízo termou dela e obrigouna a recuar. Arrepentida, volveu á súa casa e estivo a selaiar pola súa cobardía. Como non tiña con quen compartir a súa mágoa, chamou de noite á radio a ese programa de insomnes e ali contou a súa triste historia. Ese desafogo axudouna a pegar no sono e ficou máis tranquila. O malo foi que o día seguinte, mentres se espreguizaba e se achegaba a fiestra, puido ver como a veciña, subida nunha escaleira, colocaba as cortinas.